Parece que Madrid non se conforma con querer facernos traballar máis, senón que tamén quere que cobremos menos. Máis anos de cotización, menos euros de pensión. Traballar hasta os 67 para cobrar menos. Iso é o modelo Zapatero. Non entendemos por que considera Madrid que os galegos poden prescindir en 2010 de parte dun poder adquisitivo que xa tiñan no 2009. Parécenos claro que Zapatero baixa ahora as pensións mentras Feijóo as subía fai un par de meses. Zapatero boicotea os intentos da Xunta de amortiguar o dano da crise nos bolsillos dos máis necesitados en Galicia. En lugar de axudar, Madrid fai inútiles as políticas da Xunta para incrementar o nivel de benestar dos galegos. Chegamos a un punto en que o diñeiro da Xunta non sirve para mellorar a vida dos cidadáns en Galicia, senón somente para evitar que Zapatero ya empeore. E iso debe ter unha contestación social neste país.